que se chamaba Eu que sei. A xente preguntáballe como se chamaba e el dicía, eu que sei. A xente que lle preguntaba dicíalle, como non vas saber como te chamas? Porque os meus pais non me puseron nome. Seus pais non lle puseran nome porque cando el nacera foron a xunto ao cura, Eduardo, e este preguntáralle como se chamaba o seu fillo. Entonces eles dixeranlle eu que sei. Entonces o cura apuntou eu que sei. Como o rapaz non lle gustaba o seu nome, empezou a buscar en internet nomes que empezaran por el, como eu que sei. Eloi, Eduardo, Enrique, Emilio, Elías, Eric. E de todos esos nomes elixiu Eustaquio. Despois de poñerse ese nome, saiu á rúa un día e todos se seguían chamando eu que por ali, eu que por alá, eu que por acolá, eu que sei. Ao final, eu que sei, descubriu que o importante non é o nome, senón a persoa que eres. E decidiu seguir chamándose Eu que sei, porque era un nome único e original. E colorín colorado, eu que sei quedou encantado. Ola, son Clara, son de Outes e teño 12 anos. Ola, chamome Alba, teño 12 anos e son de Valadares. Ola, son Laura, teño 12 anos e son de Outes. Ola, chamome Sonia, teño 12 anos e son de Bauzas. Ola, chamome María, son de Hortos e teño 10 anos. Ola, chamome Lucía e teño 5 anos e son de Valadares. Ola, son Mariña, teño 5 anos e son de San Orente. Chamome Lidia, teño 3 anos e vivo en San Lorenzo. Son Antía, teño 4 anos e son de San Lorenzo. Ola, son